A seguridade cidadá é un tema que preocupa o Concello, polo que estes días seguiu con especial atención a vaga de roubos que afectou a varios establecementos hostaleiros emprazados na zona do Malecón. Aínda así, o alcalde sinala que se trata de feitos puntuais, polo que non compre preocuparse máis do habitual. Segundo el, a Policía Nacional xa actuou coa detención dun individuo que presuntamente foi o autor destes roubos. Son feitos moi puntuales que dependen moitas veces de determinados individuos que se encontren ou non no noso Concello e que se encontren en liberdade. Bueno, eu sempre confío nas forzas de seguridade do Estado, de feito xa se dou a detención dun individuo que é posible que teña que ver con todos estes roubos, pero en definitiva que non hai, digamos, maior preocupación que a habitual, posto que, salvo ese día moi puntual en un caso, digamos, de unha zona moi concreta, pois que se deron, non? Estaremos atentos con maior vigilancia estes días da Policía Local e Nacional, pero creo que o tema xa está a visos de solucionarse ca detención deste individuo, non?